Cada vez é máis complexo atopar unha vivenda temporal para traballar no verán e as empresas sábeno, toca renovarse ou morrer. Xa non só é que os hostaleiros busquen vivenda para os seus empregados, é que xa hai hotéis que botan unha man e actúan como hotéis residencia, guardando parte das súas habitacións só para traballadores. O protagonista desta pioneira iniciativa é o Hotel Baixamar, en Sanxenxo. Jorge, o seu propietario, confesa que comezou acollendo refuxiados e agora ten lista de espera para os traballadores da zona. Hay una lista de espera, no sé decirte si en esa lista de espera hay 5 o 10, pero sé que hay lista de espera para tener plaza de gente que está trabajando. En mitad de junio estaba el hotel completo. Actualmente este hotel dá aloxamento a máis de 50 traballadores cun rango de prezos bastante económico, tendo en conta que os aloxamentos na zona poden chegar aos 2.500 euros na época máis alta. Que está una persona, creo que están pagando 500 euros. Los que están dos, creo que están pagando 270 cada persona. Y los que están tres, creo que están pagando 195 o 200 por persona. Creo que son esas 50 tantas personas, están trabajando todas, si no me equivoco, en un radio de no más de 8 o 10 kilómetros alrededor del Hotel Baixamar. Y de hecho creo que la mayoría están en Sanxenxo capital. Está aínda por ver se máis establecementos se unen a esta medida, pero polo de agora xa hai moitos locais que buscan eles mesmos a vivenda aos seus empregados porque saben que sen este aloxamento tampouco hai verán posible. De feito, Rocío, aí onde te atopas en Sanxenxo, nese restaurante levan xa 2 anos, non? Ofrecendo habitación e traballo, porque sen este combo non hai empregados, non? Dende logo que non, porque aquí en temporada alta búscanse centos de traballadores, pero non hai vivenda accesible para eles. Por eso aquí Joaquín decidiu dar un paso adiante e dicir, oye, eu ofrezco este combo, traballo e aloxamento. Moi bo día, Joaquín. Bos días, Rocío. Ti cando te deches conta de que era necesario facer este Pois xa hai combo? un par de anos que dou alojamento, senón é complicadísimo. Claro, vamos a poñer a xente en contexto. Cando pode custar un aloxamento aquí ao largo de todo o verán? De todo o verano, 4.000 euros, máis menos. Con todo a quincena, se collemos por separado, sale máis cara. Sale máis cara, sí. En torno a... 1.500, por aí. Claro, e os salarios en canto poden andar? Os salarios andan aí, 1.400 euros, 1.500, un salario dun camarero. O mes, entón xa, O mes. e que as contas non dan. Non dá, imposible. A ti compensa che realmente conseguir ese aloxamento e ofrecer aloxamento e traballo? Si, me compensa é a forma de ter empleados para o verano. Claro, cantos empleados tes ti vivindo agora? Ahora 3, ali, na casa. É a forma de facelo, claro, eu vexo por aquí, déixame preguntarlle, Arjen, non te me vayas moi longe, que volvo ahora contigo. Arjen, moi bo día, vénteme para cá. A ver, ti de onde ves? De Madrid. Ves de Madrid, e que te levou a vir aquí a Sanxenxo? La propuesta que me hizo Joaquín, el dueño del establecimiento, llevamos años hablando para venir y siempre me atrajo la localidad. Claro, ti si non che ofrecer aloxamento virías a traballar a Sanxenxo? No, inviable, imposible, imposible. E como levas a convivencia cos teus compañeiros? Bien, tenemos convivencia tanto laboral muy buena y en la casa mucho orden, mucha tranquilidad, nos sentimos bien los unos con los otros, muy bien. Dende logo que sí, Arjen, vou te deixar traballar porque que xa vedes que aquí a Arjen faltanlle horas ao día. Moitas grazas por acompañarnos, Arjen. Joaquín, Arjen está encantada. Ti recomendarlle isto a xente ou non? Home, el ven de Madrid, ven para Sanxenxo, traballa un pouco e despois vai para a casa, a tarde vai para a playa, está como un campeón. Pois Joaquín, moitas grazas por atendernos. Xa ven, en Sanxenxo a solución é ofrecer este combo. Traballo, pero tamén aloxamento, compañeiros.